Benvidos de novo a Que Casas. Hoxe sacaremos o dron a voar para ensinarvos desde o ceo lugares tan fascinantes como a Vila Mariñeira de Combarro. Ali veremos como se pode vivir nunha casa que non lle falta de nada en menos de 30 metros cadrados. Pero antes faremos unha parada moi preto da Coruña para ensinarvos todo o contrario. Unha casa con piscina, oficina, sala de xogos e ata un xardín tropical. Tamén imos coñecer un dos descendentes dos Fernández de Témez, que amosará para nós a casa da que foi unha das familias nobres máis importantes de Galicia. Moi preto dali chegaremos ao mesmo centro da cidade herculina para presentarvos un deseñador que, pese a ser moi novo, xa conta cunha praza co seu nome na súa propia cidade. E imos parar en Nigrán para ver unha casa na que os seus propietarios, ademais de presumir do seu deseño, poden gozar dunha praia natural sen se mover da súa propia leira. 5 casas que vos deixarán abraiados. Comezamos.